E senda por encima lle decimos que Sabela tocou de maravilla e que Sito cantou unha canción das súas preferidas e que ainda por encima lle puxeron un nombre a unha butaca. Pois utilizaría probablemente os seus adxectivos calificativos que ele utilizaban máis a menudo, que eran maravilloso e fantástico, non? Sempre todo era maravilloso e todo era fantástico. Desde a dor que temos porque Luis Nogueira vai a facer 5 meses que marchou. Perdón. Moitas gracias por este cariño que nos está demostrando. Muchísimas gracias a José María por organizar este acto. E moitas gracias a vos por a vosa presencia e por o voso cariño. Sabemos que era moi querido e no nombre da súa familia e meu propio, pois moitas gracias a todo. E despois decirmos que veñades ao cine, que eu non sei cando deixamos de vir ao cine, non sei cando deixaron de vir os nenos ao cine. É moi diferente ver unha película en pantalla pequena e en pantalla grande, e a cultura fainos menos energúmenos. É necesaria. Aquí tuvemos unha mostra de 2 artistas da nosa zona e de un director de cine maravilloso que tamén é da nosa zona, e están despuntando, pero necesitan apoio, e o apoio ten que empezar por nós, o sea, que vide o cine, que vale a pena, que a Semana de Cine ten películas moi boas. E nada máis. Gracias moito. Solamente decirte que non prestan noticias en José María, o Cineclub e o Cineclub do Chumas. Eu só son o que lle dá o botón a película para empezar e encender as luces cando acaba. Son o heredero do Pestana, como me chaman por aí, Pestana 2. Moitas gracias por vir. Esta vai pasar a historia como a presentación máis entrañable, posiblemente a máis triste de todas. Pero esta homenaxe non pretende ser o primeiro nin o último. Cuadrou así porque facemos a semana e supoño que tanto o Concello como o Adas, como